Home, nós contentos por resultado, mellor sería sacar os 7 concelleiros. Sabíamos que era moi difícil, pero cando xogas son unha cousa e xogas sempre a ganar. Entonces, que pasa? Pensamos de todas as partes, todo o mundo nos dice que é un bo resultado, 7 ou de 7, 6 sigue sendo un bo resultado. Que pasa con estas cousas? A veces tamén depende o rival que teñas enfrente de outros partidos, neste caso do Partido Popular, que estaba a Reme, que é unha traballadora na gardaría. Entonces, pois, nese sentido, sempre conoce máis xente, e nese sentido, pois, sacaron bueno, non pasa nada tamén con ter unha oposición, senón logo parece unha ditadura. O que queremos é que sea unha oposición constructiva, no sentido de que non sea unha oposición bronca, que sea constructiva, que entre que o razonemos, se fai falta facer isto naquele pobo, pois, se o razonamos, pois, o mellor ten razón. Eu non son dos que digo que a oposición nunca ten razón, eu digo que a veces ten razón, porque se escapou ao alcalde os concelleiros da zona aquela do pobo, entonces, iso é ben que sea constructivo e que saquen cousas novas, que ao mellor non as tes tú na cabeza, ou a corporación, que sea... Home, aquí agora temos, de feito, temos unha corporación toda nova de concelleiros que nunca foron, e novos a maioría en edad. Estábamos outros xa con máis anos. Entonces penso que foi bo, entre a experiencia de 2 que quedamos e de 4 que viñeron, pois é o mellor que pode haber. Un dai experiencia e xuventude que así mezclado, eu penso que non só en política, senón en todos os traballos. É moi interesante. Pois hoxe, así, non son obras grandes en primeiro momento, pero hoxe vamos a abrir a piscina digamos, o sábado, o día 1, e vamos comenzar con os nenos bueno, o lunes. Ten moito éxito isto aquí, non sei por qué, pero ten moito éxito. Son as cousas máis inmediatas así a nivel, bueno, de cultural e deportivo casi. Estuve facendo ahora mañá algo desto para... Quer dizer que os precios son populares, a piscina nosa ten un inconveniente que non sei as outras dos outros concellos, pero non usamos cloro. En unha piscina, en vez de cloro, usamos sal. Entonces, pois, diluyes o sal, e entre as cousas máis chamativas non fai tanto daño aos ollos. No outro, máis ou menos é parecido. Pero penso que é unha innovación, que as outras deben ser todas con cloro. E, bueno, xa levamos así uns anos, Mención neste caso, que era o noso proxecto estrella, que era a residencia de maiores, a ampliación, e xa era o noso proxecto estrella e o da ampliación do Museo da Limia. O Museo da Limia, que é a nosa estrella que temos aquí en Vilar de Santos, en que eu sempre digo que é de todos os limianos. Pero aí queríamos traballar, pero claro, estes concellos dependemos moito das subvencións. Agora, neste caso, a Diputación vai tardar en formarse por as reclamacións aí dos concellos. Cando se poña a traballar a Diputación e nos di uns respiros en algunhas cousas, seguramente vai no mes de chegar a agosto. Entonces, aí nese sentido, pois, sí que... Pero esos dos proxectos son os máis importantes. Temos que queremos dinamizar tamén o polígono industrial, porque temos un polígono aí que está un pouco así non parado, porque temos a empresa máis grande da Limia, temos a nós, aquí en Vilar de Santos. Debe haber 60, 70 obreros. Entonces, pois esas cousas de Vilar de Santos temos que seguir facendo algo positivo para non quedarnos. Non é botarse faroles, pero marcamos o ritmo sempre moitas cousas, entonces para seguir
marcando o ritmo, pois queremos nese sentido, pois seguir. As obras pequenas son as que fan política, digamos, unha farola, un tubo, pero eso ao fin e ao cabo non te saca de nada, porque a xente, eso era hai 25 anos, agora penso que non. Habrá xente que quere ver cousas e proxectos, a súa persina, a súa residencia, obras grandes, que é o que lle importa a xente. Non dá residencia de maiores, porque é un proxecto grande de 600 e pico mil euros, entón iso para mí sería un fracaso. Vamos, fracaso relativo non, pero sempre o deixemos en marcha, pero non creo que tardemos 4 anos en polo a funcionar. Pois abordamos con toda a tranquilidade do mundo, porque son cousas que se indiquen que, digamos, para nós non é compatible, pero ao mellor pensa que sí, en algún caso dicen que se non tes dedicación ao Concello en algunhas áreas que non é obligatorio, pero nós dixéronos que sí, que non é compatible, vamos. Entonces, pois, tuvemos un pleno extraordinario, nese pleno comunicouse oficialmente, entonces Laura ten 10 días de plazo para responder. O concejal aquí ou na escola. En que a escola tamén estamos nun plan de estabilizar dos postos eses que están facendo todos os concellos. Que pasa? Non sabemos tamén se saldrá ela elexida ou non, porque ainda están aí, estamos valorando as bases e iso se leva tempo. Pero vamos, esas son cousas que ten que responderla ao isto ou aquilo. Sentencias a nivel nacional ou a nivel de Galicia a min causa má gracia porque, claro, ela trae unha sentencia de Andalucía. Ojalá as sentencias que ganaron por aí por das accións do Banco Popular chegaran a todos, pero vamos, eso trouxe aí unha sentencia que leu aí no pleno de que existiu en Andalucía que era compatible, nós creemos que non, e bueno, nós ellos dixemos, encantados todos a levarnos ben, depois, se tu tes a razón, pois mellor para ti, e se temos nós, ni millón ni máis mal, porque a nós vai nos falta unha traballadora ali, que o de concejalas son elas e outro. Se ainda non nos comunicou nada, pois esperamos que non o comunique. O que sí que, se non o comunica, é unha cousa que prevalece. Non sei se é o do posto de traballo. Automáticamente pasan os 10 días, se ela non dá nada, o pasa que non che vou contestar que non estou realmente seguro. Pero hai unha cousa que prevalece sobre a outra. Home, pois nós vamos seguir traballando, vamos dinamizar un pouco o Concello no sentido de vamos fernos un pouco nestes concellos que non suele facer as áreas, vamos facer un equipo de dous e dous. Quer dizer, uns van facer isto, outros isto e outros aquilo. E que despois aquí no rural, que non é inevitable, a xente quere falar co alcalde. Pero de algún modo darlle máis protagonismo aos concelleiros, porque senón, se os concelleiros, como pasa na maioría dos concellos, se só están para ir na lista, eu non estou de acordo. Os concelleiros teñen que ter un protagonismo que lle corresponde. Entón, nese sentido, pois, vamos, cando formemos agora, na semana que ven, seguramente, habrá o primeiro e segundo tenente alcalde, despois habrá dous que se dediquen a obras, dous a cultura, dous a servicios sociales, por decir algo. Entón, nese sentido, pois, queremos formar eso este ano.